Este sábado 2 de xuño, con Galsa realiza a súa andaina solidaria que nesta cuarta edición terá saída das 10 da mañá denda en da encrucillada de moldes. A empresa con sede na Pobra do Caramiñal con Galsa organiza unha nova edición da Andaina Solidaria. Desta volta será a cuarta e na mesma participan 250 persoas. A cita terá lugar o 2 de suño cun percorrido que parte ás 10 da mañá dende moldes para percorrer unha ruta montañeira polo entorno dos forcados e a curota. Será unha ruta a baixo ritmo para que poidan participar persoas de todas as condicións físicas. Como cuota mínima de inscripción un kilo de alimentos non perecedoiros, como leite, azúcre, aceite, fariño ou galletas, entre outros. Alimentos que serán doados á Fundación Amigos de Galicia. A Naina contará cun guía profesional que irá explicando aos participantes a historia e curiosidades dos lugares de paso, como Miradoiro da Lasa do Raposo ou o de Vallinclán.